día voy a hablar de Concepción Arenal, una rubia destemida, porque Ana y Nacho pedíronme que falase de Concepción Arenal. Esas cosas después tienen consecuencias. Concepción Arenal está aquí situada entre otras dos mujeres contemporáneas, una un poco más bella, porque Juana de Vega nació en 1805, 15 años antes que Concepción Arenal Ponte. Juana nació en Coruña, donde morreu. Concepción Arenal nació en Ferrol, que sé que ainda no era o Ferrol, por supuesto no falemos de otras adicciones posteriores, ¿verdad? Y Emilia Pardo Bazán, 30 años después, nació en Coruña, en 1851. Y entre las dos está Rosalía de Castro, que como sabedes, nació en 1837. Entonces, tenemos tres mujeres, tres pensadoras intelectuales galegas del século XIX. Y lo que nos mantemos es que estas tres, además, son patrimonio, junto con Rosalía de Castro, de la cultura galega. Son parte de la cultura galega. Esto, en el caso de Emilia Pardo Bazán, está discutido, argumentado en un libro que provisionalmente, en un libro Marilar Alexandre, María López Sández, provisionalmente titulado Emilia Pardo Bazán, Movendo los marcos del patriarcado. Creo que fixo Emilia, Work in Progress, será publicado a finales de este año. Entonces, yo quería suscitar dos cuestiones sobre estas mujeres. La primera es, ¿cómo serían valoradas Concepción Arenal, Juana de Vega, Emilia Pardo Bazán, de ser en hombres? Esa sé que tienen a su valoración, especialmente Emilia Pardo Bazán como escritora, como narradora, considerada a mejor narradora, o mi mujer, a mejor narradora del século XIX. Una de las autoras, e insisto que aquí entran autores y autores españoles más estudiados por ahí por todo el mundo adiante. Pero solo voy a dar un detalle sobre Concepción Arenal, porque el aniversario este año, que yo estuve intentando localizar hay meses ya, trabajos académicos sobre ella en galego. Es realmente o demás entidades que encontré fue a tesina, eso hay una tesina sobre ella de Celia Pereira Porto, una abogada de Ourense. De hecho esta pregunta y después voy a coger a cuestión o derecho. Estas tres mujeres escribieron en castellán. Escribieron en castellán, como Rosalía. Porque Rosalía, toda su narrativa, o su primer y su último libro de poesía, a su correspondencia, es decir, todo, excepto dos libros, Cantares gallegos y Follas novas, que están en galego y son cruciales, está en castellán, como Murguía. Aquí tomamos un poco a posición de Elena Migueles e Kirsty Hooper, que falan do enfoque post-nacional, da tensión entre distintas identidades que teñen as persoas. Entón, por que digo eu que Concha Arenal, Concha ela, sino Concha toda a súa vida, claro, oficialmente chamábase Concepción, é unha rubia destemida. Cando comentando con unhas persoas o título, decíame, como rubia? Porque rubia, teño que lembrar que en galego rubia non é blonde. En galego rubia é a persoa que ten o cabelo vermello, red hair. Eu collín unha foto que foi publicada por a biografía de Campo Alan Jeffries en un tuneo. Aí, bastante complicado, porque unha foto en blanco e negro de ten moito escuro, poniéndole un poco un ton cobrizo, porque ella di nunha especie de autorretrato titulado Padre, ¿me escuchas? Yo soy padre la que te aconsejaba cuando buscabas tregua a tus enojos besando tierno
sus cabellos rojos. Tiña o cabelo vermello, tiña os ollos azuis moi claros, era unha muller altísima, máis para esa época. E era destemida, a que camiñaba desde nova polos montes de Cantabria acompañada por un can, nada máis, a que teimó en asistir ás clases de ciencias e de dereito na universidade, a que levou a contraria a todo o mundo, incluído os gobernos, e non dubidou en expresar as súas opinións. A semana anterior ao confinamento, eu tive que ir a Madrid a presentación dun libro, entón, antes de saber que tiña que falar aquí, andaba a procura de Concha Arenal, de Rosalía e de Emilia Pardo Bazán. A tumba de Emilia Pardo Bazán, por certo, non conseguí entrar porque só está aberta un día ao ano, que é o día de defuntos. Ben, vou pasar. Concha Arenal casou con Fernando García Carrasco nesta igrexa da Imaxe, que é a igrexa de San Ildefonso de Madrid, cun vestido prestado, despois comentaré iso, o 10 de abril de 1848. Porén, na imaxe ao lado podedes ver a placa que hai na igrexa que di: nesta igrexa de San Ildefonso en galego, Rosalía de Castro Manuel Murguía contraíron matrimonio xusto 10 anos despois, no 58. As dúas casaron preñadas, por certo. Moita xente. A nai de Manuel Murguía tamén casou bastante preñada, pasada nese tempo. Entón, ao contrario que Rosalía, non hai ninguna placa ali de Concepción Arenal. Sabémolo, estivo ali, mas nada que alembre. Que cen anos despois do seu nacemento, perdón, 200 anos despois do seu nacemento, que podemos dicir do legado de Arenal? Moitas cousas. Que lle debemos? Entre outras cousas, ideas moi adiantadas. Por exemplo, a mí hai unha frase que me encanta, ten moitas: todas as cousas son imposibles mentres o parecen. Esta idea de que nos, para facer algo, temos antes que soñalo, que imaginalo. Parece imposible, pero se non nos poñemos. O seu traballo como penalista é moi recoñecido, e a consideración da prisión como rexeneración. Ela falaba de rexeneración, nos hoxendía diríamos reinserción, mas é unha palabra que non existe nos tempos de Arenal, non punitiva. E tratar os presos e presas como persoas. Despois feminista, a defensa dos dereitos das mulleres, en particular a estudar, incluindo a universidade. E despois algo que tal vez non teña tempo neste espazo, pero que é importante, que é unha reflexión sobre o papel da sociedade civil e do Estado. É algo no que tamén é moi adiantada. Este selo de correos que está na imaxe é un selo que fixo a República no seu momento, lembrando a Arenal. E imos retroceder aos tempos da infancia, porque Concepción Arenal tivo un pai represaliado. Non é moi aventurado pensar que iso pude influir na atención que prestou durante toda a súa vida as prisións e os presos. Ángel del Arenal, que naceu en 1790, hai moitos tópicos tamén sobre isto, porque hai cantidade de libros. Incluso eu este ano, co Bicentenario, lín en xornais: o pai de Arenal morreu desterrado, o pai de Arenal morreu no cárcere. Non é verdade. O pai de Arenal morreu na súa cama, en Galicia, en San Salvador de Leiro, cerca de Ponte de Mé. Foi prisioneiro, máis dos franceses, por dúas veces durante a guerra chamada da Independencia, en 1809 e 1810, pensade que nacera no 90, por tanto era un rapaz de 18 anos cando comezou a guerra. Conseguiu fugarse as dúas veces, as prisións daquela debían ser máis, e defendeu valorosamente o seu país e conseguiu ascender. Mas, é moi complicada a historia dese tempo, mas xusto despois, en 1814, volve Fernando VII, o Borbón, un dos Borbóns. Seguimos, pero xa era un Borbón. E este non era moi partidario de manter a súa palabra. El dera palabra de respectar a Constitución, mas nada máis
chegar, dixo, textual, mi real ánimo es declarar aquella Constitución y tales decretos nulos. Por tanto, nada. Claro, Ángel Arenal non foi desterrado, non foi encarcerado, mas viu coutada totalmente a súa promoción. E, de feito, en 1820 foi condenado a castelos, o que se chamaba antes a castillos, porque os militares non os metían nun húmido calabozo. Bueno, húmido debía ser, sino que era nun castelo. E, realmente, despois, a sentencia foi suspendida e, entón, despois hubo un breve momento máis constitucional. Xa digo que a historia de todo ese período é turbulenta e entón pois el ascende e incluso chega a ocupar un posto de certa relevancia, mas en 1823 hai un feito famoso que é a chamada chegada dos 100.000 fillos de San Luis, seguro que non soa. Por que? De novo, porque o Fernando VII chamounos para ir contra os liberais. Nese momento, pois, Arenal, expulsado do exército, chamábase retiro indefinido, ni siquiera lle pan os atrasos, ni a él, ni a ningún dos constitucionalistas, e entón marcha a San Salvador de Leiro. Xa sei que hai outro Leiro en Ourense, máis este o de Ponte de Umequede, onde era Concha Ponte, a nai de Arenal. E morreu pouco despois, en 1828. Nesta imaxe está, porque houve outras persoas que correron peor sorte, un cadro moi famoso que é o fusilamento de Torrijos por Antonio Gisbert, que está no Museo do Prado. Torrijos é que está no centro, que non ten os ollos vendados, os militares non os ollos. Ben, cando dicimos que era unha moza rebelde, e esta imaxe da rapaza que está aquí cunha escopeta non é Arenal, non temos por desgracia ninguna foto dese día que ela colleu a escopeta, é unha foto desa época de Estados Unidos, que sí que hai bastantes de mozas con escopetas, e esta parece medio rubia. Pois Arenal, entre 1828, que morre o pai, e 1834, viven en Armaño. Armaño é perto de Potes, no Val do Líbana, en Santander, que de onde era o pai, porque como a filla máis bella, Concha era a, digamos, a herdeira, a primoxénita, aí e vivía a avoa. Entón vive totalmente en contacto coa natureza. Ela andaba polo monte todo o día, aí é onde empeza a usar pantalóns. Non se disfraza de home, é que para andar polo monte é máis cómoda a roupa de pantalón, aínda moitas veces por riba levaba como unha especie de traxe talar, como os dos curas. E ademais ten a súa disposición a biblioteca do pai e a biblioteca de un tío, Manuel de la Cuesta. Entón ela lee, estuda, mas en 1834 ela ten 14 anos e a outra irmá 12, a nai decide que teñen que ir a Madrid a un colexio de señoritas para educarse. E van a un colexio onde estudan cousas, probablemente, non sabemos con certeza, como costura, religión e primeiras letras. Hai que ter en conta que neste momento o que estudaban as rapazas, que era primaria, ou neste caso xa era outra idade, mas é igual, e o que estudaban os rapaces que estudaban secundaria non ten nada que ver. Incluso había xente que deixou por escrito oito que as rapazas non tiñan por que aprender a ler e a escribir. Despois comentarei as tasas de alfabetización. E ademais, aquelas rapazas do barrio das letras debían ser moi finas demais. Total, que e estas, pois, ian, en fin, a monte. Hai un choque, ela non lle gustou nada, desde entón veñen as choques coa nai. Volve a Armaño a coidar da avoa, despois a nai morre en 1841, e ela, en 1843, ten 23 anos, está vivindo en Armaño, xa despois de morrer a nai, por tanto, nesa microaldea, imagina, calquera aldea de Galicia, e uns ladróns entran na casa, rompen os baúis, levan cartos, e entón ela escoitaos, e entón bota a man dunha escopeta, que sei que a tiña no dormitorio, ou a man, e enfrontase a eles, e os ladróns marchan, tirando incluso pola horta algunhas das cousas que roubaron. Por que sabemos isto? Porque foi unha nova tan rara que saiu nos xornais, incluso nun xornal de Madrid, El Corresponsal.
y di que xa esta joven llamaba la atención por su talento y sólida instrucción. Aprendeu só a latín en 9 meses. Isto, ás veces, podemos contar a esta xente que está agora preparando exames de selectividade. Ah, meu Deus! Tal, pois, ela, francés, italiano, todo isto, aprendeu no pola súa conta. E aquí ven a historia da asistencia á universidade. E tamén mágoa que non temos unha foto de como ia vestida Arenal cando asistía á universidade. Este debuxo de aquí é un retrato famoso, non fotografía, un retrato de George Sand, que é algo máis bella, pero contemporánea, e que ia vestida dun modo moitas veces semellante ao de Arenal, algo máis feminino. E que é o primeiro que quería decir? Estamos falando dos anos 40, do século XIX. E a xente ás veces pensa que as mozas foron á universidade desde moi atrás. Eu sempre digo que a Universidade de Santiago ainda hai pouco, fixo 100 anos das primeiras mulleres. Entón, toda esa trangallada de que a Universidade de Santiago, que eu traballo, que ten 500 anos, isto son andrómenas. Máis aínda, antes da lei de 1910, non é que as rapaces non puidesen estudar na universidade, non podían facer secundaria. É o mesmo decreto, é o mesmo. Isto eu tardei en encontrarlo porque non o daba encontrado, é o mesmo decreto. Podían ir antes? Ah, sí, podían. Sempre que, por suposto, os pais quisesen mandalos e o director do centro ou o decano da facultade o autorizase. De maneira que si o director decía, no, non me chista, pois non, claro que si, houve rapaces que foron a... As fillas de Emilia Pardo Bazán foron a un instituto público. Mas, claro, estamos falando máis tarde. E as primeiras mulleres que estudan en España, antes de 1910, como bueno, as primeiras, que foi unha muller en Cataluña e outra en Madrid, era con ese permiso. Entón, ela que o que fixo? Ir a clase, asistir. E isto tampouco hai que tomalo como algo... que estaba suxeito a unhas normas, porque incluso nos anos 60-70, cando eu estudei na Universidade de Madrid, nos cambiábamos moito dunhas clases a outras. E a min había xente que non eran alumnos meus, dando eu clase aquí, que viña as miñas clases de educación ambiental. O sea, xa que isto sempre pasou. Mas nesa época, pois había moitos estudantes que os profesores rosos íanlle a clase. García Calvo, que eu xa non tive esa oportunidade, porque o ano que entrei na universidade foi o ano que o... que os pulsaron da cátedra, era un magnífico orador e a xente que non tiña nada que ver con filosofía onde ele daba clase. Entón, ela asiste a clase e non temos a seguridade de en que anos, máis debe ser nos finais da década dos 40, entre o millor 1847, desde logo, despois de casar, que casa en 1848, e despois de nacer, a primeira filla, Conchita. Por que? Porque temos cartas dela a Fernando, o marido, dicindolle, vou a unha clase esta tarde de medicina. O sea, que tamén ela estaba moi interesada na medicina e nas ciencias. Os primeiros artigos que escribe eran sobre ciencias, por certo, de divulgación. Esta primeira filla morreu en 1851, morreu antes de facer 3 anos, de nena, unha enfermidade terrible, hidrocefalia aguda, e foi un golpe moi duro para ela. Xa tiña outro fillo, Fernando, e ese ano naceu Ramón, o pequeno, e parece que foi un parto difícil do que ela quedou tocada da saúde. É posible que despois non fose a clase. Como ia vestida? Pois ia vestida cun pantalón, que xa dicen antes que era o que usaba para andar polo monte, moitas veces por baixo de outra cousa frousa, o que pasa é que non ia vestida de muller, que quere dicir nese momento, que non levaba estas cousas co sustillo, o corsé en castelán, co cinturiña de vespa, non. Isto ela odiaba, nunca o levou. E despois levaba un colo branco, como na imaxe, e un lazo, exactamente igual que vedes na imaxe a George Sand, e ás veces sombrero de tubo, como yo san na imaxe. O que quero dicir é que hoxendía pensamos que Concha Arenal non ia disfrazada. Ninguén podía pensar
que esa rapaza, por moito que efectivamente era alta e esguía, podía pasar por un home, ninguén podía pensar que era unha muller, un home, sabían que era unha muller. É un acto de rebeldía, é un acto de dicir, aquí estou eu, proclamo a miña inteligencia, a miña cultura, podo asistir a isto, saber igual que vos, porque vestida así é como ia as tertulias, a tertulia do famoso Café Iris, onde coñeceu algúns galeguistas, tamén xunto co seu marido. Entón, pois, efectivamente, sí que foi a primeira muller que asistiu a clases na universidade. O que sí ocorreu é que no momento de casar, o párroco de San Ildefonso dixo: non podo casar a dúas persoas que parece que van como van vestidas, que son do mesmo sexo. E entón ela pediulle prestada. Eso di a lenda, a tradición oral, recollida polas biógrafas, pediulle prestado un vestido de muller a cuñada de Salustiano Loza, a un dos krausistas, e foi o que levou o día da boda. Claro, nunha análise moi interesante, Ana Caballé, que é a biógrafa, a última biografía que foi publicada 2 anos de Concepción Arenal, di que hai unha ocultación dos trazos femininos en Arenal, en algunhas outras mulleres, pero nela de unha forma bastante clara, e isto podemos poñelo en contraposición co que sucede con Emilia Pardo Bazán, que atendes aquí na imaxe no famosísimo óleo de Joaquín Bahamonde, que está no Museo de Belas Artes de Coruña. Arenal, Ana Caballé di que hai unha emasculación, que sería ao revés, non? Porque emasculación é como castración, que son mulleres que intentan facer esquecer de algún modo que son mulleres para afirmar a súa potencia intelectual, a súa autoridade. Arenal viste de forma moi austera, sen adubíos, e dá unha apariencia casi asexualizada. Emilia Pardo Bazán, todo o contrario, ten unha estética plenamente feminina, incluindo plumas, hai retratos dela con tocados de plumas, adubíos de todo tipo. E ten en moitas cosas unha atitude feminina. De todas estas mulleres é a única que aleita os fillos. Pensade que Rosalía de Castro, Rosalía de Castro é ten poucos anos máis que Arenal, é unha situación económica peor, pero tiña unha ama de leite, que non lembro neste momento o nome, mas está registrado. Emilia Pardo Bazán, unha muller que goza a vida, interesase pola moda, acaba de leuse 2 semanas antes de que empezase o confinamento unha tese sobre a condición renal e a moda, de Blanca Rodríguez Garabatos. Prologa o libro de cociña de Picadillo. Si tendes o libro de Picadillo na casa, buscade o e veredes que está prologado por Emilia. Entón, quero dicir que aquí hai un xogo, diferentes estrategias de afirmar a autoridade intelectual como mulleres. E antes de falar das prisións, quería comentar un pouco como é o contexto social do século XIX, a fame, a miseria. Por qué? Porque ás veces vemos imaxes ou lemos cousas do século XIX, claro, os escritores pertencían a unha élite e as imaxes que nos quedaron son como as da moda e os cadros e tal, e parece, salvo alguna cosa de Daumier e tal, parece que todo eran señoritas e señoritos, non? E a maioría da xente vivía nunhas condicións absolutamente miserentas. A imaxe que vedes na pantalla é de Gustavo Doré e é dun libro que se chama London a Pilgrimage, Londres unha pelerinaxe. Eu teño o libro, pero todas as imaxes están na web e é terrible. Foi unha viaxe que el fixo un encargo a miseria que el ilustra das rúas de Londres, e nesta podese ver unha rúa na que están toda a xente, os nenos, as nenas,
Os maiores na rúa, por que? Porque é que as casas eran nada, eran un cuarto, eran moi pequeno, eran inhabitable, non tiña aire, non tiña luz, vivían na rúa. Eso algunhas persoas pois que temos máis idade vímolo en algunha situación, eu lembro en Portugal, os anos da Revolución dos Cravos, en algúns barrios de cidades que a xente estaba na rúa. Por que? Vou citar dúas leis inglesas do século XIX, porque as leis prohíben cousas e entón eso nos dá a idea do que se facía. Cando se prohíbe algo é porque se fai. En 1802, a chamada Apprentice Act limita o traballo infantil a 12 horas ao día, non digamos a dos adultos, a 12. En 1833, casi na metade do século, a Factory Act prohíbe o emprego a nenos menores de 9 anos. Isto non pasaba únicamente en Inglaterra, ali coa Revolución Industrial, por suposto, había... Isto en España, calquera que teña entrado nunha das minas, que agora, como as de Asturias ou León, son, están pechadas, son lugares como museos, e contanche os rapaciños que andaban por dentro das minas e que se metían precisamente en galerías onde non cabían os adultos. E na Coruña, que? Pois na Coruña, Concepción Arenal, xusto antes de empezar a ser visitadora de prisións, escribe un libro, publica un libro que se chama La Beneficencia, la Filantropía y la Caridad, en 1861. E este libro dedica yo a Juana de Vega, a que ainda non coñecía, despois chegaron a ser grandes amigas. E conta unha historia con moito detalle, e isto podedelo ler, se queredes, porque todo de Concepción Arenal está na web do Cervantes. E a denuncia que fai Juana de Vega con teimosía, moitas veces, do escándalo do pan do hospicio, onde estaban os nenos expósitos, e di Concepción Arenal, bueno, traducino galego, non só de fariña de orso, lembrovos que é cebada, non só de fariña de orso avariada e relón en proporción inadmisible, senón que tiña vermes. Fai a denuncia o gobernador civil da Coruña, non lle presta atención, volve a facer a denuncia e a terceira vez resulta que por causa destes problemas co pan, 48 nenos do hospicio ingresan no hospital enfermos. E entón, claro, Juana de Vega era unha muller que tiña moi boas conexións fora allá da raíña, unha muller liberal, pero con conexións no goberno, e entón consegue que destitúan a ese gobernador. Estamos falando dos hospicios. Vos sabedes que Rosalía foi bautizada no Hospital Real, en Santiago, pero non quedou na inclusa, volveu coa nai. Mais ese ano, isto son investigacións da estudosa Rosaliana que nos deixou o ano pasado de María Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda. E María Victoria mostrou que nese ano en que Rosalía foi bautizada, pero non ingresou no hospicio, dos 430 rapaces que estiveron acollidos ali, morreron 340. Entón, claro, pois podemos imaginar por qué. Ben, imos ao momento en que Arenal é nomeada visitadora de prisións de mulleres, por dúas veces, entre anos 63 e 65, despois foi destituída, despois entre os 68 e os 71, coincidindo nese turbulento período en que mudaban os gobernos, pois naturalmente cos gobernos liberais. Ela tiña moita relación cos clausistas, como tiñan tamén Juana de Vega e Pardo Bazán. Entón, o primeiro cárcere que visita, bueno, e a imaxe, non temos imaxes tampouco, eu intentei buscar documentación sobre a galera, prácticamente non hai. Unha persoa que ten moitos datos sobre Arenal, Guillermo Escrigas, díxome Marilar, non hai documentación sobre esas cosas porque eran temas moi incómodos e ninguén quería escribir sobre eles. Isto é unha imaxe, tampouco é unha foto de Elizabeth Fry, que era unha muller que en 1816, antes de Concepción Arenal, pero visitaba as prisións, a famosa prisión de Newgate de Londres. Entón, ela inspecciona a galera. As galeras eran cárceres de mulleres, por similitude, pois era o nome, as galeras dos presos, non? Onde os presos tiñan que remar,
Y nesa galera que estaba na rúa, que agora se chama galera, daquela chamase Rúa do Sol, había 300 mulleres amoreadas. E ela denuncia nos seus escritos as malísimas condicións. Case nunca di en tal prisión, di en xeral, en prisións e en hospitais, pero moi parecido, os abusos. Cando ingresaban as presas, o mesmo coas mulleres nos hospitais, cortaban yo o cabelo. Para que? Para vendelo. Decían que era pola hixiene, pero... A mala calidad da comida, por que? Porque quedaban con cartos, a suciedade, os parásitos, todo. E entón, ela o que di é que é necesario tratar as presas como persoas. Entón, xunto con Juana de Vega, monta unha asociación de mulleres, a Sociedade da Madalena, para ensinar as presas a ler e algún oficio que lle resultase útil, con esta idea da reinserción ou reinserción. E é o que quería decir antes, porque, claro, non sabían ler, pero é que en 1860, e estes son datos de Narciso de Gabriel, que é unha das persoas que máis estudou, un profesor da Coruña, que máis estudou isto, é o que escribiu un libro que desenterrou toda a historia das mulleres Elisa e Marcela, das dúas mulleres estas que casaron, unha disfrazada de home, pois... En 1860 sabía ler o 21% da poboación galega. Eso, se o consideramos o conxunto, que é moi pouco. Mas, se o consideramos homens e mulleres por separado, é brutal. Os homens era sobre o 40% e as mulleres o 4,5%. Só 4 de cada 100 mulleres sabían ler. E cando se di que sabían ler e escribir, o mellor é que sabían asinar e ler 4 cousas. De aí a importancia que lle dan elas a isto. Isto está reflectido en parte biopic, nunha historia que fixeron a Televisión de Galicia, Concepción Arenal, visitadora de cárceles, que non me parece maravilloso, pero digamos que este traballo na galera está ben reflectido. Pero é destituída brutalmente no mesmo momento en que ela publica cartas a los delincuentes. E ela di, son unha roda que non engrena con ningunha outra da máquina penitenciaria. Di, ela non chegou a estar nin sequera 2 anos, pero pensade as cousas que ela di neste libro e noutro sobre os cárceres. Abrir escolas e pecharán cárceres. Que podía decirse hoxendía en moitos lugares. Odio o delito e que padece o delincuente. Son algunhas das máis famosas, claro, pero é que ela denuncia as malas condicións, os abusos. Todo isto, levados a digo, as alternancias entre os conservadores e liberais, pois levan a que é fulminantemente destituída no 65 e despois, cando a recuperan outra vez no bienio, no, o sea, coa Primeira República no 68, pois dura 3 anos. Claro, a conclusión que chega ela é que o goberno non pretende reformar os cárceres, eso era inabordable en ese momento. E ela, a idea que ten é que os presos infrinxen as leis porque non as coñecen. Entón escribe as cartas a los delincuentes, que en algúns aspectos son moi inxenuas, se as lemos hoxe. E teñen un toque un pouco relixioso, non? Que a realidade, claro, se tedes en conta que Deus vos ama, pois vos tedes que ser vos e amar a Deus así. Pero propón cousas que tardaron moito en ser efectivas, como a eliminación dos grillóns. Os grillóns aínda eran usados para suxeitar os presos, é dicir, os presos estaban encarcerados, mas estaban suxeitos por eses grillóns. Que podíamos pensar que isto desapareceu, pero aínda a semana pasada, hai un par de semanas, non lembro exactamente o día, apareceu no Congreso, non? Porque houve un deputado que ameazou a Salvadorilla, vostede vai levar grillóns. Os grillóns desaparecen con Victoria Kent, que aquí están este tema. Se Victoria Kent levou a cabo propostas de Concepción Arenal e ademais dise que simbólicamente mandou fundir grillóns e cadeas retirados dos cárceres para facer un busto de Arenal. Estes escritos de Arenal que son traducidos ao francés ou inglés levan a que sexa louvada e moi coñecida en toda Europa, é convidada a congresos continuamente, nunca quixo ir. Xa digo, é unha muller que non está moi ben de saúde, pero era un poquinho rara tamén. O caso é que convértese pois nunha autoridade
internacional sobre estas cuestiones. Y o segundo aspecto sobre lo que quería hablar un poco es los derechos de las mujeres y o eu intelectual de las mujeres. Ella escribe, bueno, escribe diferentes cosas sobre esto, pero tengo un libro, La mujer del porvenir, otro, tengo varios escritos. En La mujer del porvenir, que de 1869, critica, en la misma línea que critica Pardo Bazán, a creencia muy repetida en ese momento de que a mujer no puede estudiar porque tiene menor capacidad intelectual. Tengo una frase también que lapidaria. Día vendrá en que los hombres eminentes que hoy sostienen la incapacidad intelectual de la mujer, es una frase longa, se leerán sus escritos entre el asombro y el desconsuelo que causa ver en los de Platón y Aristóteles la defensa de la esclavitud. Claro, pensemos que los que defendían que la mujer era menos inteligente no era, en fin, no era un borracho, no una bayuca, no, eran próceres como por ejemplo Roberto Nova Santos, que he considerado un gran intelectual. A mí, un hombre que era tan cego para algunas cosas, no me merece mucho respeto, pero bien, fue un médico galeguista famoso que era diputado en las Cortes de 1931 y fue un dos que se opuso o voto a mujer, porque decía que a mujer no es que tenga histerismo, a mujer histerismo, cosas así. Tengo un libro que se llama Sobre la indigencia espiritual femenina. Todo así, o sea, que era este tipo de gente. Incluso Marañón decía que bueno, que estudiar y tal. Entonces, bueno, nada, hay más esta Emmeline Pankhurst, famosa surrealista inglesa, siendo detida por una protesta por el derecho a voto. Más adelante, en 1892, celebrase un congreso pedagógico, no que tanto Concepción Arenal, que no fue, porque ya digo que no iba a ninguno, más envió a su ponencia, como Emilia Pardo Bazán, que sí que estivo, esperaban que se adoptase a decisión de permitir los estudios sin restricción para las mujeres y o acceso a las profesiones, porque como di muy bien argumentado Emilia Pardo Bazán, si no pueden trabajar, no pueden tener las profesiones, ¿no? ¿Para qué van a estudiar? Y entonces, en su ponencia, en ese congreso, él di: es un error grave y de los más perjudiciales inculcar a la mujer que su misión única es la de esposa y madre. Equivale a decirle que por sí no puede ser nada y aniquilar en ella su yo, con mayúsculas, moral e intelectual, preparándola con absurdos deprimentes a la gran lucha de la vida. Esto di Arenal. Pardo Bazán pon unas palabras ainda más, digamos, modernas, y él di: las mujeres tienen un destino propio. Esta es una idea modernísima. Las mujeres no tienen únicamente el destino de su marido o de su familia, tienen su propio destino, pero digamos que la idea es la misma. En este aspecto coinciden. Hay otro aspecto que hoy nos resulta un poco raro, no, que hay una divergencia entre Concepción Arenal y Emilia Pardo Bazán, y es que Arenal considera que las mujeres son moralmente superiores a los hombres. Y esto está en todos los textos, incluido Cartas a los delincuentes de ellas mujeres. Pero si vos sodes mayores y además debe de ser más religiosas y tal. Claro, siendo más paciente, más sensible, más compasiva a mujer, no podremos que concluir que mejor. O cuando di: la educación debería ser más completa en la mujer porque la necesita más. No entraremos aquí en la cuestión de si tiene inferioridades, pero es evidente que tiene desventajas naturales, cursivas de la. Pardo Bazán, claro, algo más nova, pero sobre todo, digamos, tiene un feminismo más radical, bueno, que incluso para su época, di que decir que a mujer ten moralmente mejor y que tenga unas virtudes y que tenga unos deberes, pues decir que esa sumisión que se pretende que tenga como esclava, no, do marido, la sociedad de dos hijos, pues de darle color de deber. O sea, entonces ella desmonta esa trampa. En esta idea, pues Concepción Arenal di que la educación de las mujeres debe estar encaminada a profesiones fáciles de artes y oficios lucrativos, como reloseira o telegrafista, y que eso considera más aceitado, dado que estamos en una mudanza grande, que hacer enseñaría o medicina. Incluso di que hay cosas que no deberían estudiar
como cálculo infinitesimal, no sé por qué. Pero claro, él ha tenido experiencia de ir a propia ir a universidades y entonces debe ser terrible. Voy a leer como una, dos últimos parágrafos de ese texto de 1892. Esperamos que los hombres se irán civilizando lo bastante para tener orden y compostura en las clases a que asistan mujeres, como las tienen en los templos y en los teatros. Sería fuerte cosa que los señoritos respetasen a las mujeres que van a los toros y faltaran a las que entran en las aulas. Ahí, pues, efectivamente trataría. En resumo, es una pensadora muy moderna. Desenvolví dos aspectos nada más, pero quería citar algunos más que son muestra de este pensamiento moderno. En esa imagen, que es una foto muy mala, pero es la única que existe, es de 1893, es la última ejecución pública por garrote vil en España, pública, a de Josefa Gómez en Murcia. Y otro es un dibujo, otra vez de Gustavo Doré, de una ejecución por garrote vil en Barcelona, en 1874, pero pensemos que 100 años después, en 1974, ainda fue ejecutado por garrote vil dos personas en los últimos años del franquismo, Salvador Puig Antic, que ainda a su familia está pidiendo que se revise ese suizo. Entonces, quiero decir que oponerse a pena de muerte era en ese momento pues, algo avanzado. Como Pardo Bazán, también, que tengo una magnífica novela, ¿no? De las más conocidas, de la piedra angular, sobre la pena de muerte. Era angular precisamente porque hay un dos personajes que di que la pena de muerte es la piedra angular de la sociedad. Oponse a las ejecuciones públicas. Estaba abolicionista, o sea, forma parte de unas reuniones sobre la abolición de la esclavitud. Estaba en contra de las touradas, cosa que ainda, o sea, ainda esta semana, Eulín, ainda estos días, que el gobierno con esto de, o sea, de la crisis de la COVID debía asignar un dinero a los toros, pues sabedes que era de gran modernidad. Entonces, para saber un poco más, hay la biografía magnífica de Ana Caballé, que está en esta imagen, Concepción Arenal, La Caminante y su Sombra, y que recibió el Premio Nacional de Historia en 2019. También un libro de Campo Alange anterior, Concepción Arenal, que tenga la ventaja de que tenga reproducidas bastantes cartas. Y muchas gracias.